barco que podes ir calquera época do ano, non é... Ai, meu Deus! Que estaba aquí, que non vos Benvida! Benvida, Paula, corazón. Está na tua casa. Vamos aquí máis po medio, por favor. É que claro, nos decíamos onde está Paula, Estaba home, xa as revistiñas. Di que Logo sí. tiña que disimular un pouquiño, pero non vos Vale, o sea que sempre estiveche aquí pretiño, sempre estiveche Sempre, cerca. sempre. Vale. Ai, mi Eu madriña. por se acaso, porque eu dixen, vou traer a cama Resford, sabedes? Sí. Para dormir aquí, porque quero miña estar... filla. Empaparte. Sí, Moi ben. Sí, Ai, Dios quería mío. dormir aquí, pero non sei se poderei. Sabes Así que me pasa? gusta, Que Paula, para ben mañán. traballadoriña. Se faz ti, Paula, Logo, claro. despois pídenos a nós, non fagas eso. Así aforramos hotel, claro, logo. No, ti deixa que che poña un hotel, porque ti non te preocupes pola Resford. Imola deixarei un pouco Hai cartos, fora, non hai cartos aquí. Mira, hai cartos Vale, ben, ben. porque Home. hoxe no tesouro, Paula de Fraile, temos 500 euros. 500. Moita É que temos atención. bote. Non os Moita podo levar eu, non? Non, muller. Non, de momento non, vale. hai que Primeira dar a norma de presentador. presentadora da Hora Galega fin de semana. Non Ah. podemos participar no tesouro. Vale, pois No. nada, unha cousiña que anoto. Vale? Pero hoxe trouxeches peto. A verdade é que non, na pecheira... Ai, eu os meto tamén ás Aquí, veces. os cartos. Como sabe Paula es das Aquí nosas? están ben guardados. Home, por suposto, ás veces tamén cando non teño peto aí os Ai, meto. che Claro, claro. Vamos aos números, porque a xente está na casa dicindo onde sí. están os cartos. Estes aquí as súas cousas, Paula, presentamos esta Paula, pantalla que venga. Aquí vai onde sai o aparecer sorteo. Ai, Vou mira, presemos mira. eu aquí, eu vou por ali, vou por ali. Veña, ven pa aquí, Paula, que hai que darlle voltas, porque claro, aquí Sí, sí. está a sorte, Ai, a mi sorte madriña, que se vale. reparte Mira, para mira, que Paula. un na súa casa hoxe leve esos 500 euros. Dámoslle É moi las, fácil. veña, Vamos. dalle aí. Pero que Dalle. mira aí, Sí, mira, ante para atrás. Ahora, Cando para? Mira, cando a máquina quere, Paula. A ver, 523. Moito ollo. Pois, Paula, Videos por aquí, vente pa videos por aquí. Imos. Imos a facer a chamada. Porque A ahora ver se alguén Paula- nos colle na súa casa. Claro, temos que Que se non colle... chamar a xente. Home, agardemos que alguén colla, senón máis bote para a semana que ven. Temos 500 Pero euros, non, señoras e señores. veña. Tedes que coller o teléfono, porque xa a semana pasada O mellor chamar non esa collestes, miña nai. tedes que coller agora para levar O os meu cartiños. irmán. Ai, meu Deus. Se non deixamos xos aquí, Paula, o domingo. Vale. Sí. Ben. Ai, estános dicindo que nada. Outra Non chamada. colle, non me digas. Paula, querenos facer traballar. Volvemos a dar Veña, os números. O meu Veña. primeiro Outro día día hai que dar anillo, cartos, Paula. Non podo quedar sen dar cartos, Veña, Paula. veña. Sabes que nos están Paula, dicindo? veña, veña. Dalle aí outra Dalle, anillo. tío, a ver se traes sorte. Vamos, Paula, con trañanillo. Dalle aí, dalle aí. Cando paro? Nada. Ti, Decida eso máquina. pasó. Tiki, Eso tiki, xa tiki. trañanillo Dalle, inteligente. cartos, Mira, cartos. 449, Paula. Pasa pa acá. Veña, vamos pa Veña. aquí, muller. Oye, Vamos, imos que aló, agora imos aló. Acabas de sacar un número que me gusta moitísimo. Sí, por qué? Porque o che gusta 449 eu creo que nos vai traer sorte, fíxate. Bueno. Deulle Paula del Fraile Sola, a partir de mañá e pasado, Hora Galega, todos os fines de semana. Atentos, Hola. Hola. Hola, Moi boas tardes. Como se chama Boas vostede? chamame Antonio. Antonio. A Antonio. onde estamos Como chamando meu sogro. Antonio? Estás chamando a Ribeira. Antonio, Ribeira, espera un Antonio momento de que temos que Ribeira, mandar un nena. saúdo ao sogro de Paula del Fraile, Por que tamén se suposto. chama Antonio, Sí, además verdade? está en Sevilla, Antonio. vendo o programa. Ai, Antonio de Ribeira. Antonio de Sevilla, Ricazo. Antonio de Ribeira. A Ai, ver, Antonio. acertache o tesouro, supoño, esta semana, non sei se unha vez, dúas, tres ou catro. No, pois mira, esta semana foi unha vez sola. Unha vez sola, pois mira, aquí demóstrase que participando só unha vez, Por suposto. entras no sorte. sorteo. Home. Antonio, ti sabes que agora ven o mellor, non? Eu creo que sí. Ai, Antonio, ti é máis nós, e todo o mundo sabe que Creo agora que ven o sí. mellor Antonio, porque, ai, meu Deus, que mandamos aí... Espera, non lles des aínda. Antonio, espera un momento que aquí hai que ganalos. Ti mañá e pasado mañá vas ver Hora Galega fin de semana a partir das 7 menos 20 da Ven, tarde. Espiño, ven. Home, claro. Aí vamos a ver. está. Ai, Antonio, Paula. pero non levaba o cartón. Claro, pois entón eu creo que Paula, Paula, xa tes aí un Rocío, espectador. Un polo menos Un polo temos. menos temos. E vos. Home, son Os dous. agora sí que sí, toca mandar para Ribeira 500 euros! Ai, Antonio, que ben, que ben. disfrutos, home. Ata temos confeti. Que ben, xa pensaba que o primeiro día que estaba eu aquí non ia mandar os cartos. Ti só podes traer sorte, Paula, Home, que e a ben. vista está. Ai. Antonio, non colgues, vale, que che collemos os datos. Oye, Paula. Vale, moitas gracias. Venga, un biquiño para Antonio. Ribeira. Póntame. Eso, a partir de mañá. Sábado, A partir de domingo, mañá. Hora Galega. Sí.
o mesmo espírito da Hora Galega que vemos toda a semana, Sí. pero tamén con cousas noviñas, non? Bueno, cousas noviñas, eu espero un poquinho máis de festa, sábado, domingo. Sí, hai que darlle un pouco O de- mellor, vos pillamos nalgunha festiña. a mí seguro que sí, a mí seguro que sí. Uns cacharriños, a que sí? Eso é Bueno, fácil. eu direi yo aos reporteiros e reporteiras Sí. que vos busquen. Dende logo. E o mellor tamén estades vos Ollo. connosco. Bueno, nunca se sabe, Paula. Hai que agacharse, Rocío. Hai que agacharse ahora que temos aí que envexa, sempre hai que envexa. Paula, este plato vai quedar para ti a fin de semana. Moi ben. Disfruta Sí, sobre todo. gústache. Moitísimo. Home, o tedes limpiño, limpiño, Home, somos ben Vámonos pasar un pouco. aceitados. Veña, a ver, vamos a Mira, pasear un Paula, pouco, veña. Unha pantalla, Hora Galega no medio, Moi outra ben, moi pantalla. ben. Que che parece? Temos Mira un como ventilador brilla. que se fai calor. claro, Pensaba que era sofá. en plan Beyoncé, sabes? Nunca se sabe, ti podes facer aquí o que ti queiras porque Sí. esta xa é a túa casa. Vale, ben. Así que, o sofá, Paula, moi ben, moi ben. non podemos estar Gústame máis moito. contentos de terte aquí. Eu tamén de estar Un con placer. Vai ser un exitazo. Xa sabedes, tendes unha cita tamén os sábados e os domingos co Hora Galega con Paula del Fraile. Que máis podedes pedir? Un pouquiño antes, que Con toda que o de a luns a enerxía venres. do mundo, E por certo, Ah. mañá Luces de Vigo. O alumeado Ai. encendes ás 8 da tarde. Merry Hora Galega vai Christmas. no dar en directo, por supostísimo que sí. Xa está todo preparadísimo como o noso maravilloso equipo de Hora Galega fin de semana con Paula del Fraile. A fronte